Os restos plásticos chegaron tamén á praia da Corna, no límite entre Ribeira e a Pobra. Ali membros da promotora Sumar Galicia supervisaron o estado do areal e pediron dilixencia ao resto de administracións para retirar os residuos antes de que deriven nunha catástrofe ambiental. Durante o verán os concellos temos medios, hai subvencións que nos axudan a contratar persoal para limpar as praias e manterlas limpas, pero que este é un evento diferente, un evento, unha catástrofe, unha pequena catástrofe ambiental, que non sabemos hasta que dimensións pode chegar, porque isto vai a máis, e polo tanto que se precisa coordinación da Xunta, acción e medios. Vale, non queremos que manden técnicos e técnicas, que está moi ben, a que avalíen a situación e planifiquen e todo máis. O que queremos son tamén medios de limpeza e de retirada dos pellets. Sabemos que a empresa pois ofreceu a colaborar, a financiar. Está ben, pero hai que actuar moi rápido, como decía antes, non? Esperar, o único que vai a facer é que a situación empeore e sexa moito máis complicado a súa retirada. Tamén o candidato socialista José Ramón Gómez Besteiro reclamaba dende a praia de Area Maior en Louro apoio aos concellos para conter a chegada deste material á costa.